Ola, moi boas tardes a todos. Primeiro, agradecervos que estedes aquí acompañándonos neste día, que é moi importante para nós, dado que é a primeira vez que nos reunimos para dar visibilidade ao síndrome de Noonan. Vamos a pasar a presentarnos. Eu chamo-me Basia Ivanova, son a presidenta da asociación. Eu son Marta Novo e son a vicepresidenta da asociación. Eu son Sol Rodríguez e son vocal da asociación. Vamos a partir de que isto non vai ser unha simple charla, sino un espacio para dar a conocer a enfermedade. Non solamente falar do que é o diagnóstico, das características, sino tamén para explicar un pouco o que hai detrás dese diagnóstico, cal é a realidade, que é vivir cunha enfermedade rara, no caso o síndrome de Noonan. A nosa asociación nace de algo moi sinxelo, que é a unión de nais e pais afectados pola enfermedade, que un día recibiron un diagnóstico moi pouco coñecido, que sigue sendo moi desconocido a día de hoxe, e entre a incertidumbre e a soledade unímonos para formar isto. E os nosos obxectivos a día de hoxe son, primeiro, dar visibilidade, ofrecer apoio e información ás familias que, como a nós, en algún momento se poden topar con diagnóstico como este, conectar con persoas afectadas, promover a investigación e sensibilizar a sociedade. Porque cando unha enfermedade é pouco coñecida, a información é unha ferramenta clave e fundamental. Vamos a dar paso a Marta para que nos explique un pouco en que consiste o síndrome de Noonan. Bueno, moitos de vós seguramente non coñecedes o síndrome de Noonan, que é un trastorno que pode afectar a diferentes partes do desarrollo. Máis que nada, o síndrome de Noonan ten unhas características principais que son os rasgos faciais, os ollos son máis separados, os párpados están máis caídos, as orellas tamén son máis baixas do normal, o cuello é máis corto tamén e máis ancho. Hai problemas cardíacos que poden ser miocardiopatía hipertrófica e estenosis pulmonar. Tamén temos a baixa estatura, as dificultades no desarrollo e no aprendizaxe, problemas de coagulación, retrasos no desarrollo motor. Tamén é moi importante destacar algo fundamental, que cada neno non todos teñen a mesma afectación, uns podelle afectar máis ou menos. Hai algúns que si teñen problemas cardíacos e outros pois non o teñen. Moitos nenos descúbreselle no embarazo, outros cando nacen empezan a alimentación e outros incluso pois moito máis tarde, incluso aos 10, 12 anos, e cando empezan algunhas dificultades, empezan a facerlle algunha proba, e aí é cando se descubre pois con algunha proba que pode ter ese síndrome. Non só desde o embarazo, nin desde bebé, pode ser incluso desde máis maior. Algúns teñen moi pouca afectación, polo que é difícil saber realmente o que ten. Tamén é importante que cando se descubre desde pequeno, pois ter un seguimento médico para poder ter unhas axudas, xa que é moi difícil ter axudas xa cando eres máis grande, porque ao mellor xa tens moitas dificultades, entonces aí xa se empeza a complicar moito máis. Que máis? Vale, ademais diso, tamén podemos recalcar os problemas de comportamento conductuales.
que eso tamén son importantes. Entonces, é moi importante cando se diagnostica pronto para que poidan acceder á atención temprana, a logopedas, a terapeutas, porque os problemas de musculatura, de orofacial, para poder traballalos canto antes, lles influyan na menor posible medida. Despois hai outros que non o necesitan tanto, pero os que realmente o necesitan, canto máis pronto se poida diagnosticar, é o mellor. Cada vez hai máis conocemento, gracias a Dios. Antes había menos, agora cada vez os médicos están máis involucrados, vanse dando conta e van diagnosticando máis pronto. Claro, se retrasa é o que dice Marta, tardamos máis en poder acceder aos apoios. Eso, moi importante destacar que cada neno, cada persona co síndrome ten un desarrollo totalmente distinto e nós, das que estamos aquí as tres que podemos, ahora mesmo como representantes da asociación falar de cal foi como foi o noso caso particular, cada unha de nós pode contar unha historia moi distinta e cada fillo noso ou familiar, como é o caso de Sol, pois recibiu un diagnóstico en un tempo distinto, tuvo un desarrollo distinto e distintas afecciones, non? E o chocante é que en poucos anos de diferencia que hubo entre o nacemento dos nosos fillos, cada unha tuvemos diferente proceso, desde o momento de diagnóstico hasta recibir atención temprana, derivación a especialistas foi totalmente distinta. Temos o caso da tesorera Vane, que hoxe non pode acompañarnos, que, por exemplo, ela directamente a derivaron a Madrid no seu día. A miña nena naceu pouco despois e xa recibiu todo o tratamento aquí. Non si que nos derivaron a Coruña, porque no noso caso, Vera, a miña filla, ten unha miocardiopatía hipertrófica. Entón xa fomos derivados a cardiología, pero o resto de especialidades sí que as levaron desde o hospital de Pontevedra. No vosso caso, Marta? Nos, por exemplo, no noso caso, enterámonos cando o neno tiña sobre 2 anos e medio e xusto estaban operando de criptoquidia. Estábamos no hospital e ali, pois, no informe, eu puxen mal ler así o informe e xusto mirei síndrome de Noonan. Nos aínda non tiñamos o estudio genético, aínda non nos deran os resultados e aí xa nese momento foi cando nos enteramos do que tiña. Puxémonos en contacto co endocrino, que nese momento nos levaba o endocrino, e nos dixo que sospeitaban diso do síndrome este. Entón, claro, para nos foi un shock, porque o neno operado ali, enterarnos disto así de sopetón por un informe, pero bueno, tirando pa diante, poñendo mans a obra e facendo todas as probas que había que facer. Pois ao final buscando un pouco en internet, buscando asociacións que nos poideran guiar e saber de que iba todo isto, porque claro, era algo novo para nós, non tiñamos nin idea. Moitas gracias á Asociación de Noonan Asturias, que gracias a eles foi como podemos salir, por decir así, adiante e seguir pois este camiño que estamos agora. Hugo, por exemplo, o meu fillo, el sí que ten unha cardiopatía, pero é moi leve, a súa afectación pois é moi baixiña. Realmente el sí que tardou en camiñar, ao final ti como nai sí que notas algunha cousa. Eu notáballe cando era pequeno que comía moi pouco e o miraba como se fora un neno desnutrido. Entón, aos 9 meses, cando el estaba ingresado por unha bronquiolitis, cada médico que pasaba, eu lle preguntaba, lle dicía, non o vedes o neno que está moi desnutrido, come pouco e tal, porque claro, eu non miraba que o neno engordara. Non lle facían caso, pero sí que unha pediatra me dixo, pois sí que está bastante flaquiño, miraselle moitos huesos e tal, e aí pois foi cando empezaron a facer todo o estudio xenético. Pero fixeronlle o primeiro estudio xenético e saiu que non tiña nada. Entonces, con ano e medio, volveronlle a facer outro estudio xenético. E aí, pois, foi cando na operación nos enteramos do que tiña. E hasta o día de hoxe, pois, nada, aquí estamos luchando por ele para que el teña unha mellor calidad de vida.
E aquí tamén é importante destacar que según o gen que se ve afectado na mutación é onde vai depender un pouco o tipo de afecciones, no, e o desarrollo da enfermedade do afectado, no. No noso caso nos recibimos o diagnóstico super temprano, ao pouquiño de nacer, pero tamén porque a miocardiopatía estaba dando señales moito antes que o Nunan. Entonces, no embarazo xa houve aviso de que o corazón da nena non estaba indo ben a través das ecografías, non estaba funcionando ben, non sabían que o que estaba fallando realmente, pero sí xa nos derivaron a cardiología e foi a cousa enfocada en eso. Sí sabían que seguramente había unha enfermedade detrás, pero non podían supoñer cal iba a ser. Había moitas palabras no aire, pero non estaba moi claro, hasta que realmente se fixo o test genético ao nacer a nena. Sobre os 3 meses de vida xa tiñamos o que é o diagnóstico, no? Realmente, entonces aí sí que foi bastante máis rápido o tema de atención temprana, seguimento por especialistas, e hasta o día de hoxe. Tamén temos o caso de Sol, que é moi interesante, porque a raíz do seu fillo, de haber sido diagnosticado el, diagnosticouse toda a familia, empezando polo papá. Sí. Vale, pois no noso caso, a Hugo diagnosticaron con 5 anos. Sí que con 2 anos, como non crecía o que é recomendable ou esperable nun neno, a pediatra derivou a endocrino e íbanos seguindo. Nunha das revisións a endocrino iluminouse a bombilla, gracias, e fixollo o estudio. E cando fomos a saber o resultado, coincidiu que o seu pai había estado enfermo e iba con nós e díxonos, deunos o diagnóstico do neno e xa me dixo que iba a ser o que tiña o pai. Entonces, xa solicitaron o estudio do pai, deu tamén positivo como portador do síndrome, e a raíz dai estudiaron os seus irmáns e a súa nai. A súa nai non é portadora, pero os seus irmáns sí. Entonces, son 4 irmáns e, claro, agora o seu pai xa non, por desgracia, xa non está con nós, xa non se lle pode facer as pruebas, pero contamos que quen era o portador era o seu pai e o portou a eles. E agora estamos estudiando os fillos para ver por onde pudo haber seguido ou por onde non. E temos aquí, se queredes, a meu cuñado para seguir falando con el. E aquí, tamén comentar que, claro, o síndrome pode surgir de novo, sin ningún antecedente previo, ou ben podese heredar, como é, claro, que no meu caso foi de novo, no voso supoño que tamén, e, temos o caso. No noso caso, según parece, foi xa unha cousa que ven da familia, posiblemente polo difunto do meu pai. Eu en sí non notei nada. A mí diagnosticaron o ano pasado, o ano pasado deron o resultado. Nunca tuve problemas nin de aprendizaje, ni nada, nunca me afectou en nada, non me supoña nada. Meu irmán, por exemplo, sí, meu irmán Víctor, por exemplo, o pai do neno, sí tardou en crecer, sí tardou, tuvo varias cousas. Eu nunca tuve problemas nin de aprendizaje, a altura que teño é a altura da familia, con 14 anos estaba na altura, nunca tuve problemas desas. Non tuve problemas de nada, nunca de nada. A última vez que estuve agora no hospital foi en diciembre por unha subida de azúcar que tuve aí. Fixaron un montón de pruebas, non teño problemas de corazón, non teño problemas de riñón, non teño problemas de nada. O único que sí me detectaron foi no pulmón, no pulmón dereito, uns nódulos que dicen eles que non, porque pode ser de non sei que, porque estou traballando nas canteiras, Que non ten por que estar asociado ao que é o síndrome, non? Pero casi seguro que sea iso, que nunca tuve, non hai nada disso. Sempre fixen deporte, nunca tuve problemas de nada. Por iso te digo que a veces o síndrome, claro, si son o portador, meu irmán si tuvo ese problema, meu irmán, por exemplo, meu irmán o pequeno, si tuvo problemas de aprendizaje, costaba moito aprender o outro pequeno, con máis
máis novo dos 4, tuvo problemas en aprendizaje, en estatura, non, porque é máis alto que nós, o sea, non tuvo nada, pero bueno, ten problemas así de arritmias e cosas desas, o sea, aí sí que hai algunhas cosas, pero cosas moi simples, moi sinxelas, o sea, non hai nada grave no... Mi irmán, por exemplo, sí, mi irmán sí tuvo problemas de pequeno, xa tuvo que ir a Madrid por culpa do corazón, o sea, unha válvula que non cerraba, cosas destas así que hai, pero tampouco tuvo en aprendizaje nada, estudios ben, todo, o sea, costaba un pouco máis ter que, o sea, tiña que estudiar un pouco máis, pero non hai nada. Bueno, tamén eso, bueno, pode pasar en nenos que non teñan ningún diagnóstico, Por pois, iso, que quero, non non, había nada que dixeras, pásalle algo. Claro. O sea, estudiou ben, sacou boas notas sempre, o sea, con esfuerzo, pero con boas notas. O sea, non había nada que puderas decir, pasou isto. Non lle detectaron tampouco, estuvo en Madrid, na Paz en Madrid de pequeno, con 8 meses, estuvo hasta os 5 anos, estuvo en Madrid seguindo, facendo pruebas, bueno, facendo un seguimiento hasta os 5 anos, nunca lle detectaron, o sea, non se detectaba o sea, o síndrome de Luna nunca eu non hospitara hasta que o dixeron a meu sobrinho, o sea, nunca. bueno, realmente nadie dos presentes e dos que, bueno, dos que temos os fillos, non. Médicos, tigando, o sea, ahora cando funde este do azúcar e tal, estuven ali, dixen os médicos, dixen, mira que teño síndrome de Luna, sacando o endocrino, que foi o que un deles dixo, sí, o resto, síndrome de que? O sea, non saben o que. Pleno descoñecemento, sí. O sea, non hai ningún seguimento, nin eles están informados desas cousas. O sea, depois dicen que sí, vou informarme tal, pero non hai nada que digan, o sea, é unha cousa, o sea, unha enfermedade destas raras, das que non teñen información nin os propios médicos, que é unha das cousas que se debería... Que eso é unha pena, porque no teu caso, por exemplo, pois non tuvestes ninguna complicación, non sei a da que tes, non che vou preguntar en público, 54 anos. 54 anos, estás aí estupendo e que iso é unha maravilla. Realmente, se non te chegan a diagnosticar, podrías vivir toda a vida perfectamente sin saberlo. Igual que viviu meu pai, o sea, meu pai que viviu toda a vida, nin se enteraron de que tiña. E meu irmán, que digo, hasta os 5 anos estuvo en Madrid, na Paz en Madrid, no materno infantil de Madrid, estuvo hasta os 5 anos con seguimento, nunca. Eso realmente é unha suerte, porque ao final, ahora, a estas alturas, realmente é como, bueno, pois poñerlle unha etiqueta, un nombre a algo, pero suponte que anos atrás, se tu chegaras a ter alguna complicación ante este descoñecemento, estaría moi complicado tempo despois. Moitas veces o que digo, o sea, o da enfermedade, o de ter asociación e todo isto está moi ben, está perfecto, pero unha das cousas que teñen que seguir ou que había que exigir, ou por menos informar, sería que os médicos tuveran algo máis de información, porque hai moitas cousas que lle pasaron, o sea, que poden pasar a que lle pasaron a mi irmán ou así, que poden vir dependendo da enfermedade, o sea, mirando por a enfermedade poden saber máis ou menos o que teñen. Adiantan moitos pasos, adiantan moito se tes un problema de corazón, un problema de pulmón, vai moito máis alá. O sea, unha das cousas que miro que neste país está, cando hai unha enfermedade destas raras, tampouco se preocupan. Eso, bueno, sabemos todos, segundo o número de afectados que haxe, que sempre estamos no limbo, no? Cando son enfermedades ultra raras, no? Segundo o número de afectados que haxe, cando entra un pouco a importancia, que, bueno, desgraciadamente, sabemos... Sí, pero eu estou de acordo nisso, pero... Pero para eso estamos... Estamos aquí para iso, o sea, non porque haya 10, 15, 20, é máis importante que sea 2. No, se eu comparto eso, quero dicir que a investigación sempre suele partir... Fatal, pero, o sea, os médicos deberían estar informados, sobre todo ahora, por ejemplo, na zona aquí que se está empezando a... Nós somos 4, o meu sobrinho 5, os meus fillos non tuveron tampouco problemas, pero non supoño que non teñen o síndrome de aumento, non sabemos, miña sobrinha tampouco ainda sabemos, pero casi seguro que teñen, son cosas que se poden erradicar ou se ese gen se pode cortar. A ver, sí, tamén parte da labor da asociación é eso, estar ao día con todos os avances, que, bueno, pues, estamos creando como unha red de contactos, ¿no? Tamén teño que agradecer a Susana da Asociación de Miocardiopatía, Susana Portas, que tamén nos estuvo... Portela, perdón. Perdón, os nervios. Que se estuvo axudando, a mí personalmente, individualmente, me estuvo encamiñando un montón co tema da miocardiopatía,
Pero eso, que a labor tamén é crear unha red de contactos, estar ao día con todos os avances, están traballando moi lentamente en canto a terapias génicas, para eso, para modificar eses genes afectados, en algúns tratamentos que tamén me enterei recentemente para modificar xusto, para mellorar o gen que se ve afectado en cada paciente. É moi complicado, está claro que é unha labor a largo plazo, pero sí que entra dentro do que queremos promover. Bueno, un pouco decir eso que... Sí, por favor. De feito, no noso caso, no tema de non portalo máis, non seguir pasando o gen, cando diagnosticaron o meu marido sí que nos derivaron a genética, e genética preguntounos que se queríamos seguir ter máis familia, nos pasarían para que non, para estudiar para que non os nosos fillos non, os demais fillos non teñan o gen. E no caso, eu pregunteino sobre todo polo meu fillo para o día de mañán e dixeron que no momento que el queira ter familia xa vai entrar nunha base para poder, para non seguir portando o gen. Sí. Ese 50% de posibilidades que acertamos. Claro. Que se vexan reducidos. Claro. E pasaremos a cerrar. Quería dicir que a través destes, bueno, pues levo poucos anos, quizás levades vos un poquichiño máis, miña nena vai cumplir ahora 5 anos, pero bueno, que entre nós, entre as mamás e os papás, pues víronse casos. Este é o primer caso que eu personalmente conozco que maravilla, ¿no? Que a pesar de que se desconocera o diagnóstico, pues non houve ningún impacto, ¿no? sobre eles, pero sí conocemos a nenos, a familias que teñen, exacto, moi afectados e que é un abanico enorme, no, de historias que hai que dar a ver e intentar, bueno, pois... Eu estou axudando na Federación Galega, na Federación a nivel de España, que é a que leva as asociacións, e facemos todos os anos unhas xornadas familiares, levamos 3 anos facéndoas en Madrid, e nos fomos xa 2 anos, e a verdade que é impresionante o amplio aspecto que ten este síndrome, porque que hai nenos que, como o meu, por suerte, que casi non ten afectación, e outros que sí, que coa edad do meu fillo, que casi non son capaces de relacionarse, casi non son capaces de expresarse, o que é a conductual. Sí, exactamente, hai empezaron un neno que vimos empezar a andar con 3 anos nunha das jornadas familiares. A verdade que é impresionante. Sí. Isto que non vive, que realmente aprecia... O que ti xa sabes, o botón gástrico... Nos portamos ben. Ti vívelo diariamente. Esas dificultades de alimentación, son moitas, a verdade, de crecemento e de moitas máis cousas, non? A verdade que é impresionante que é un síndrome que abarca moitísimas cousas e pode afectar de 1000 formas e todos son distintos. Incluso no mismo gen afectado, dos nenos ser totalmente distintos. Sí, o noso invitado VIP quer acompañarnos e comentarnos algo, sí? Hola, corazón. Bien, A ver, tú, Que nos queres contar sobre o síndrome? como che afecta a ti o síndrome? pues me falta un riñón, tengo solo un riñón, pero bueno, voy avanzando y bueno, me voy contactando con los demás y voy aprendiendo más. Y entonces, y bueno, notas, Que tal te sientes no cole? bien, Ben? no hay problema, yo no noto nada
comparado, que no me puedas estar como los demás niños. Y sí que tengo un amigo que está discapacitado porque está siempre con los brazos como tipo dándole de arriba para abajo, y a mí no me importa. Ya sé que somos dos que ya estamos con un síndrome o estamos ya con algo que nos pasa, que no podemos pues Que no somos todos iguales, ¿verdad? No somos todos iguales. Muy bien, muy bien. É verdad, podemos ter na roda de preguntas. Podes repetirme porque non... Vale, vale. Falamos eso dos genes afectados, ¿no? Que según o gen afectado en cada mutación comportase dunha... Exacto, pero hai un pequeno porcentaje porque foi diagnosticada por Nuna mediante unhas pruebas genéticas que, claro, que igual contido un pouco rápido e saltime pasos, claro. Claro, ten un Noonan, ten síndrome de Noonan con miocardiopatía hipertrófica obstructiva severa. Pero claro, primeiro que se lle foi diagnosticado, diagnosticaron primeiro a miocardiopatía porque, claro, a vista estaba, unha vez que nasceu, diagnosticaron primeiro eso, pero sí que tiña os rasgos, o diferente, o distinto, o chocante era que Vera era... No seu día, cando nasceu, era unha nena enorme. Entonces, o síndrome de Noonan estaba como un pouco descartado, porque sí que se baraxaron varios, os médicos, cada un tiña a súa teoría sobre o que podía ter a nena, porque parteu de un fallo multiorgánico intraútero, de un flujo sanguíneo fallido no corazón. Unha vez que nasceu, sí que viron que tiña a posición das orellas un pouco máis baixa, hipotonía, tiña un montón de hipotonía, o tema dos ollos, a colocación dos ollos, como eu sempre digo, parecían dos almendriñas así viradas, sí que tiña os rasgos, pero non estaban, hasta que se fixeron as pruebas genéticas con diagnóstico clínico, non era claro realmente cal era, pero sí se sabía que alguna enfermedad, algún síndrome había de fondo, que, comenzou acompañado da miocardiopatía, que sí perfectamente podía ser unha miocardiopatía, pero non é unha miocardiopatía asociada ao síndrome. ¿Alguna pregunta máis? Sí. Hola, bienvenido. Pues nerviosa, ¿qué te voy a contar? ¿Cómo está? Muy boa pregunta. Esa parte sí que era moi interesante para explicarla, que se me pasou a mí. Claro, non é necesario que sean os dous pais portadores, non? Con un portador, e de feito, como a mutación ocorre intraútero, de feito eu sei de un embarazo que foi in vitro incluso e que se produceu a mutación. Quero dicir que non hubo
forma de... No caso, como ela contaba, no, de que se os nosos fillos o día de mañán queiran ter descendencia, hai bueno, pois que se xunten con unha persona que non ten a enfermedad, van a partir dese 50% de posibilidades de que a descendencia padezca. Cunha modificación genética podríase evitar. Podrían ter outra mutación distinta a esa, sí. O problema é ese, que se podía ver, claro, é que a mutación surge dentro do útero, non? En algún momento de embarazo surge a mutación e aí pois non hai maneira de intervir, sí, previamente. Non sei se respondo así ou non. Non. Eso... Ese é outro problema máis porque as amniocentesis non detectan. Polo menos no meu caso non foi así. A mí fixeronme unha amniocentesis casi no 9º mes de embarazo, que foi cando empezaron os problemas, sobre todo para estar prevenidos, non, esas alturas, para saber como afrontar o parto e o que viña despois. Non aparecía, o síndrome non se detectou nese... Non, a miocardiopatía hipertrófica non foi diagnosticada hasta que realmente se lle pudo facer unha ecografía a ela, do corazón. Claro, parteu dunha hiperdinamía. Intraútero, eles non vían ningún daño estructural ni morfológico do que o corazón, pero unha vez que ela nasceu, que se partía de que ela, do seu estado natural, era a taquicardia, as súas pulsaciones normales son de 180, 200 pulsaciones, e aí xa foi un momento onde empeza a engrosar o tabique e as paredes dos ventrículos. Absolutamente, vamos, desde a información que se me aportou a mí, durante todo o embarazo, estaba todo perfecto, a nena era unha nena grande, 4 kilos 300, era unha nena enorme, e solamente eso, pero non sei se, claro, é que aí entra un pouco o conflicto de canto contan os médicos na hora de levar a cabo esas pruebas, pero non, realmente hasta o 8º mes, nunha ecografía, empezaron a comentar de que estaba habendo un fallo multiorgánico, que tiña un riñón dilatado, fígado inflamado, e que algo estaba empezando a fallar e non sabían se iba a sobrevivir ao embarazo, ao parto e que o que iba a pasar realmente. Correcto. Correcto, 16 especialidades levaban a ver no seu día cando naceu. Hai casos novos, o sea, que os pais, nin o pai nin a nai tenen nuna, e sale, o sea, non ten por que ser nada... Sí, que o noso caso foi así, tamén, claro. Cada 80.000, correcto, claro, porque nós tiñamos a 2.500. Sí. Sí. Bueno, tamén temos un caso que, así comentado, creo que de Asturias,
que a nena foi diagnosticada con 9 ou 8 anos e tampouco non tiña ninguna afección, simplemente, bueno, por un ejercicio en gimnasia, que partiron de aí que lle costaba facelo, foi diagnosticada, pero sin ningún problema a maiores. Claro, é que son como capítulos totalmente distintos dentro de un libro. Nada... De todo, crossfit, correr, todo, o sea, todas as cosas que podes imaginar. Eu nunca tuve un programa de nada. Mutacións, correcto, é o problema. Bueno, o peor no momento que se empeza cando te diagnostican, que é unha inseguridade, un descoñecemento, que te ves tan perdido que, bueno, eu penso que a todas nos pasou un pouco eso, ¿no? E a todas as mamás e papás que conocemos, que hasta que te poñen en contacto con alguén que xa camiñara, que xa pasara por ese camiño e viveu o que ti estás vivindo, non te sintes plenamente seguro, porque tampouco os médicos, ao non estar ben informados, non saben transmitirche esa seguridade, e eso ten que cambiar ao largo do tempo, non? Nin que probas facer, ni nada. Claro, os médicos, por exemplo, non saben cando nos empezamos o principio endocrino, era como é algo novo, entonces non saben por onde tirar, teñen que buscar que probas hai que facerlle, porque tamén teñen problemas de coagulación, que teñen que deberarte o especialista de coagulación, pois a cardiólogos, neurólogos, entón claro, ao final, cando te diagnostican é como, madre mía, pero que é isto? Eu vou iso contar cunha asociación e con alguén, pois como dice Basi, que xa leve recorrido isto para guiarte. Despois decirlle aos médicos tamén, pois mira, tens que facerlle prueba de coagulación, prueba de non sei que, tens que derivala a tal sitio, porque pode ter isto. Eu, por exemplo, no noso caso, moitas veces, cando vamos ao endocrino, normalmente polo tema do crecemento suelen pincharse a hormona de crecemento. Entonces, claro, iso teno que aprobar o comité en Santiago, o comité de médicos. Entonces, claro, para que iso aproben, teñen que levar unha serie pois teñen que ir ao cardiólogo, ver se teñen escoliosis, unha serie de pautas. E moitas veces eu, por exemplo, o meu endocrino, cando lle toca facer as pruebas de radiografía da man, cardiólogo e todo, cantas veces me veño para casa e digo, olvidouse de que mandarme a ecografía, porque tamén tienen que facer ecografías polo tórax, que está hundido. Entón, claro, volta a chamar ao médico, mira, que te olvidaches de mandarme o papel de ecografía, ou cada 6 meses toca analítica. Entón, tens que estar moi pendiente, porque eles, claro, ser algo novo, non están o día e non se acordan do que nos teñen que mandar. Entón, claro, é bastante difícil. A realidade é que nos convertimos en médico, enfermera, administrativa, todo, de todo. Pasamos a ser mamás, bueno, deixamos de ser mamás a convertirnos en eso, e digo así con un pouco de humor, pero a realidade é esa, que non está o mundo realmente, bueno, non temos facilidades e adaptaciones a hora de seguir moitos de nós a nosa vida tal e como estaba, non? Despois do diagnóstico. É un gran cambio, é un gran cambio. Alguna pregunta máis ou unha cousiña? No, realmente é moi pequeno o porcentaje de nenos con Noonan que nacen con miocardiopatía. Non creo que é un 1% ou 2, quizás. O meu, por exemplo, ten estenosis pulmonar supravalvular, non ten miocardiopatía. Nos dixeron que era un pequeno soplo, o sea, non dixemos, bueno, pois un soplo, a maioría dos nenos nacen cun soplo que ao final iso se lle vai cerrando. E leva desde os 3 meses que o levan en seguimento e aí sigue leve, o sea, non lle vai a máis, lle fan agora revisións cada ano e sigue leve. Non hai nenos que sí que poden ter máis grave, iso claro, depende do neno. Por exemplo, nos ningún deles ten, bueno, ahora sí, o meu marido desarrollou a cardiopatía agora, que ten 50 anos, pero hasta ahora non tuvo, e o neno non ten cardiopatía.
todos, bueno, eu a primeira que consideraba que, bueno, a genética é pura magia, nunca sabemos que é o que nos pode tocar e aínda que naséramos perfectamente sans, pois, en algún momento, que temos o exemplo vivo aquí, pois, podemos ser diagnosticados. Exactamente. Sí. Sí, eu creo que o primer sentimento é un pouco de... Exacto. Sí, a verdad que eu dunha volta comentáramos, no, que nunca se levou a cabo como un estudio, no, de cun patrón para saber si todas compartíamos algo en común para vernos afectados polo síndrome, para que os nosos fillos se veran afectados polo síndrome. Bueno, é unha pregunta que, bueno, ainda está moi no aire porque non se chegaron a levar esas investigacións por aí, pero bueno, eu creo que ao final, eu falando por mí, eu sentí no primeiro momento cando me deron un diagnóstico era como que sentíame culpable, porque empezas a baraxar todas as posibilidades de ti, no, pero se eu coideime no embarazo, son unha persona sana, no, empezas a culparte un pouco e buscar os porqués de por que me toca a mí, que é o que fixen, que cometín algún error, no, e realmente hai cousas que non dependen de nós, en absoluto. Exacto, a lotería. Estou moi de acordo. Tocounos a nós como lle pode tocar a outra persona, ni máis ni menos. O importante é que tocándonos esta lotería, que eu a verdade é que me sinto moi afortunada e sempre o direi, porque hai moita xente que o ve como, bueno, recibí moitos comentarios, seguramente vos tamén, non? Hai que peñiña, que se leva a nasogástrica, hai que se ten que alimentar por un botón, que se o corazón, que se tal. E digo, bueno, eu síntome moi afortunada porque a miña filla chegou para enseñarme un montón de cousas, non estaría aquí falando con vos, tampouco, ni conocería a cantidad de xente que conocín, e a miña vida non cambiaría da maneira que cambiou, e hai un montón de cousas positivas no medio. E, bueno, agradecervos a todos por estar hoxe aquí. Isto é a primeira exposición pública que temos, a primeira presentación da asociación. Non foi nada fácil. Pasamos moitos nervios e esperamos que, bueno, a formación foi reciente, estamos indo un pouco a pasos de formiga porque, bueno, todo leva tempo, exige tempo e as administracións tampouco poñen moi fácil, non? A hora dos trámites e a máis cousas. E, pois nada, as miñas compañeras, se queren comentar algo para cerrar o día da sesión de hoxe, desta reunión. Nada, eu darvos o mismo que vas e darvos as gracias a todos por vir aquí e interesarvos polo síndrome, porque polo menos darlle visibilidade a algo que é bastante descoñecido, e a ver se pouco a pouco pois o van coñecendo máis os médicos e a xente, vamos, pois que non sea algo tan raro como é hasta ahora. Así que moitas gracias a todos por vir. Non temos aínda folletos e todo
preparado para compartir o contacto, pero sí, Mela, ten o meu número